A Xunta, a través de Portos de Galicia, fixo esta mañá balance de todas as tarefas de mantemento e conservación que se desenvolveron nos peiraos da provincia de Pontevedra durante o ano 2018. Estas labores estaban relacionadas con cuestións de seguridade dos usuarios dos portos, co traballo nas redes de saneamento, de alumeado, de eléctricas ou de abastecemento e coas actuacións de renovación e mellora dos peiraos. Tarefas de mantemento e conservación basicamente relacionadas con cuestións de seguridade dos peóns e dos usuarios dos puertos, traballo nas redes de saneamento, de alumeado, eléctricas ou de abastecemento e tamén actuacións de renovación e mellora de pantaláns, sobre todo a madeira desas estructuras flotantes. As actividades de Portos de Galicia, que contaron cun investimento de 800.000 euros, estiveron centradas en 20 portos nos que se levou a cabo ou o mantemento preventivo ou un traballo sobre as deficiencias que xa existían previamente. Actuamos en materia de conservación e mantemento a través do traballo inspector e revisor do colectivo de celadores gardapeiraos. Actuamos tamén a través de peticións concretas que nos formulan usuarios dos puertos ou as propias cofradías e actuamos tamén a través do que nos di a empresa de prevención de riscos que temos contratada a estos efectos. Para este ano, a Xunta xa tramitou o gasto en diferentes actuacións de mellora da madeira dos peiraos de Bueu, Beluso e Illa de Arousa. Non levamos todavía 2 meses e xa co presuposto recén aberto temos un gasto tramitado de 162.000 euros. Cos diferentes traballos de mantemento das instalacións portuarias levados a cabo nos peiraos da provincia de Pontevedra, Portos de Galicia tiña como obxectivo principal manter e garantir a seguridade de todas as persoas e usuarios que fan uso diariamente dos servizos portuarios.